Ya. Bo día. Sendo as 11:06 horas, constitúese en mesa de contratación para a obra de Monforte de Lemos, consolidación e reparación de muro estructural no Pazo de Tor, expediente 2025-02000034. Previamente procedeuse polo Servizo de Contratación á apertura da documentación administrativa de cumprimento de requisitos previos presentados pola única licitadora presentada, que é Medioambiental Lucense SL, sendo a documentación correcta, polo que procede á súa admisión. De seguido procédese á apertura dos sobres. Prezo total, 74.593,86 euros. O micro. 61.647,82. Correcto. Comprométese a un aumento do prazo de garantía de 3 anos. Comprométese a executar un programa de divulgación e posta en valor das obras executadas por un importe de 1.050 euros. E efectos de desempate 3-0. Finalizada a apertura. Pasamos a deliberar. Bo día, sendo as 11:12 horas, constitúese mesa de contratación para a obra de Castro de Rei Cospeito, rehabilitación de firme regos con gravilla Lupe 1104 Porto Muíño, Lupe 1106 Momán de Cospeito, Lu 113, punto quilométrico 0 a 7 + 624, expediente número 2025,02000036. Previamente procedeuse á apertura da documentación administrativa de cumprimento de requisitos previos, sendo presentada los seguintes licitadores: Cholo SL, Construcciones Carballeira SL, Grupo Bascuas 2008, José Sanjurjo Construcciones SL, Obras y Saneamientos Galicia SL, TA Isidro Hermanos Blanco Trigo SL. As documentacións son correctas, polo que procedería á admisión destas empresas. De seguido procédese á apertura do sobre correspondente aos criterios sometidos a xuízo de valor. Cholo SL. Memoria técnica de 21 páginas. Grupo Vascos 2008 SL. Memoria técnica de 21 páginas. José Sanjurjo Construcciones SL. Memoria técnica de 20 páginas. Obras y Saneamientos Galicia SL. Memoria técnica de 19 páginas. Transformaciones Agrarias Isidro Hermanos Blanco Trigo SL. Memoria técnica de 21 páginas. Construcciones Carballeira SL. Memoria técnica de 52 páginas. Finalizada a apertura pública de ofertas. Pasamos a deliberar. Bo día, sendo as 11:17 horas, Constitúese mesa de contratación para a obra de Taboada Monterroso, rehabilitación de firme, regos con gravilla por tramos, LUP 4905, Portomarín, LU 633, Taboada, punto quilométrico 10 652 a 24 631 e LUP 6003, Couto, LU 212, Viloide, punto quilométrico 0 a 2 101 . Expediente número 2025,02000024. Continúas trabado para dar conta do informe sobre criterios baseados en xuízo de valor. Sí, ben, en primeiro lugar damos conta logo dos criterios avaliables de xuízo de valor da valoración feita polo Servicio de Vías e Obras, que logo de un pormenorizado estudio concluye coa seguinte puntuación ás distintas empresas. Fevisa Vías e Obras SL, 11,75 puntos. Grupo Vascos 2008 SL, 7,25 puntos. Obras e Saneamientos Galicia SL, 7,86 puntos. Ogalia Contratas SLU, 14,25 puntos. Opaga 003 SL, 8,03 puntos. Dada conta das puntuacións alcanzadas nos criterios avaliables mediante xuízo de valor, podemos abrir a oferta económica. Fevisa Vías e Obras SL. Prezo total, 217.800 euros. 180.000. Correcto. Comprométese a executar unhas melloras de obra consistentes en superficie de doble e triple tratamento superficial coas características definidas no cuadro resumo do prego de CAP de 1.500 metros cadrados. Comprométese a un aumento do prazo de garantía de 3 anos, sí. Comprométese a executar un programa de divulgación e posta en valor das obras executadas por un importe de 500 euros e a efectos de desempate 12-0. <coughs> Grupo Vascos 2008 SL. Prezo total 240.730,59. 198.950,90. Correcto. Comprométese a executar unhas melloras de obra consistentes en superficie de doble e triple tratamento superficial coas características definidas no cadro resumo do prego de CAP de 0 metros cadrados. Comprométese a un aumento do prazo de garantía de 3 anos nos termos establecidos no PCAP, sí. Comprométese a executar un programa de divulgación e posta en valor das obras executadas por un importe de 0 euros e efectos de desempate 113,4. Obras e Saneamentos Galicia, SL. Prezo total 237.972,47. 196.671,46. Correcto. Comprométese a executar unhas melloras de obra consistentes en superficie de doble e triple tratamento superficial coas características definidas no cadro resumo do prego de CAP, non oferta. Comprométese a un aumento de prazo de garantía de 3 anos, non. Comprométese a executar un programa de divulgación e posta en valor das obras executadas por un importe de 300,63 euros e a efectos de desempate 2-0. Ogalia Contratas SLU. Prezo total 211.750 euros. 175.000. Correcto. Comprométese a executar unhas melloras de obra consistentes en superficie de doble e triple tratamento superficial coas características definidas no cuadro resumo do prego de CAP de 1500 metros. Comprométese un aumento do prazo de garantía de 3 anos, sí. Comprométese a executar un programa de divulgación e posta en valor das obras executadas por un importe de 300 euros. Efecto de desempate 6-0. Opaga 003 SL. Prezo total 217.685,77. 179.905,60. Correcto. Comprométese a executar unhas melloras de obra consistentes no aumento dos metros cadrados de triplo tratamento superficial coas características definidas no cadro resumo de prego de CAP de 1500 metros. Comprométese a un aumento do prazo de garantía de 3 anos, non. Comprométese a executar un programa de divulgación e posta en valor das obras executadas por un importe de 100 euros. E a efectos de desempate, 7-0. Finalizada a apertura pública de ofertas. Pasamos a deliberar. Bo día, sendo as 11:28 horas, constitúese mesa de contratación para a obra O Corgo Lugo, rehabilitación de firme Lupe 1602, San Cristobo Nacional 6, Aday Romeán, Lu 606, punto quilométrico 3 223 a 8 547, Lupe 1606, Aday Lupe 1602, Queizán, punto quilométrico 0 a 2 652 e Lupe 2918, Lugo, Lu 530, Santa María de Bóveda, Aday, Lu P 1602, punto quilométrico 9736 a 9856. Expediente número 2025 con 02 00 00 27. Comezamos por dar conta do informe de criterios sometidos a xuízo de valor. Trabado, por favor. Sí, ben, dende o Servizo de Vías e Obras se remite informe en relación coa oferta técnica presentada na avaliación dos criterios de xuízo de valor, outorgando as puntuacións seguintes. Cholo SL, 18 puntos. Construcciones Carballeira SL, 17,25 puntos. Francisco Gómez y Cía SL, 15,75 puntos. Grupo Vascos 2008 SL, 10,75 puntos. Obras e Saneamentos Galicia SL, 10,11 puntos. E Ovisa Pavimentos e Obras SLU, 17,50 puntos. Estas serían as puntuacións nos criterios avaliables mediante xuízo de valor, polo que poderíamos abrir a oferta económica. Cholo SL. Prezo total 276.340,84. 228.380,86. Correcto. Se compromete a ejecutar unhas mejoras de obra consistentes en longitud a pavimentar e señalizar horizontalmente con as características definidas en el cuadro resumen del pliego de CAP de 175 metros. Se compromete a un aumento del plazo de garantía de 3 años si se compromete a ejecutar un programa de divulgación y puesta en valor de las obras ejecutadas por un importe de 4.576,77 euros y a efectos de desempate 25-1. Francisco Gómez Cicía S.L. Prezo total 249.922 euros. 206.547,11. Correcto. Compromete executar unhas melloras de obra consistentes en lonxitude a pavimentar e en sinalizar horizontalmente coas características definidas no cadro resumo do prego de CAP de 0 metros. Comprométese un aumento do prazo de garantía de 3 anos si. Comprométese a executar un programa de divulgación e posta en valor das obras executadas por un importe de 991,74 euros e a efectos de desempate 224,4. Grupo Vascos 2008 SL. Prezo total 272.741,21. 225.405,96. Correcto. Comprométese a executar unhas melloras de obra consistentes en lonxitude a pavimentar e sinalizar horizontalmente coas características definidas no cadro resumo do prego de CAP de 0 metros. Comprométese a un aumento do prazo de garantía de 3 anos si. Compromete a executar un programa de divulgación e posta en valor das obras executadas por un importe de 0 euros. E a efectos de desempate, 113, 4. Obras e Saneamentos Galicia, SL. Prezo total, 271.799,77. 224.627,91. Correcto. Comprométese a executar unhas melloras de obra consistentes en lonxitude a pavimentar e sinalizar horizontalmente coas características definidas no cuadro resumo do prego de CAP. Non oferta. Comprométese a un aumento do prazo de garantía de 3 anos, non. Comprométese a executar un programa de divulgación e posta en valor das obras executadas por un importe de 382,64 euros. E efectos de desempate, 2, 0. Ovisa Pavimentos e Obras SLU. Prezo total, 274.670 euros. 227.000. Correcto. Compromete a executar unhas melloras de obra consistentes en lonxitude a pavimentar e sinalizar horizontalmente coas características definidas no cadro resumo do prego de CAP de 10 metros. Comprométese a un aumento do prazo de garantía de 3 anos. Si. Comprométese a executar un programa de divulgación e posta en valor das obras executadas por un importe de 100 euros. Efectos de desempate, 57, 1. Construcciones Carballeira SL. Prezo total, 266.871,04. 220.554,58. Correcto. Comprométese a executar unhas melloras de obra consistentes en lonxitude a pavimentar e sinalizar horizontalmente coas características definidas no cadro resumo do prego de CAP de 10 metros. Comprométese un aumento do prazo de garantía de 3 anos, sí. Comprométese a executar un programa de divulgación e posta en valor das obras executadas por un importe de 82,64 euros. A efectos de desempate, 20-0. Finalizada a apertura pública de ofertas. Pasamos a deliberar. Bo día. Sendo as 11:50 horas, constitúese mesa de contratación para suministración en réxime de arrendamento de 14 casetas e 20 stands con motivo da realización das feiras de artesanía Mercado de Nadal e Arte San Froilán. Expediente 2025 con 02000039. Este procedemento divídese en dous lotes e tramítase por procedemento simplificado sumario, polo que se procede á apertura da documentación administrativa e da oferta correspondente aos criterios automáticos. As empresas presentadas son Carpalia SL, Xestión de Montaxes Os Ancares SL. Vale, lote 1, Carpalia SL. Anexo 1. Ten categoría microempresa, está no rexistro. Está inscrito no rexistro, pero non pone número. Como solo es esa. Sí. Da igual. Non se atopa en ningún dos supostos recollidos no artigo 42. 20 puntos, vale. Oferta económica. Oferta unha porcentaxe de desconto sobre o prezo unitario recollido no apartado F do cadro resumo dun de 2,85%. Comprométese a colocación dun sanitario químico autolimpiable con mantemento non. Efectos desempate 7-0. Lote 2. Xestión de montaxes Os Ancares SL. Ten categoría de microempresa. Está inscrito no rexistro oficial de licitadores. Non se atopan ningún dos supostos recollidos no artigo 42 do Código de Comercio. Está ya correcto. Oferta económica. Oferta unha porcentaxe de desconto sobre o prezo unitario recollido no apartado F do cadro resumo dun 1%. Comprométese a que o sanitario químico que se instale sexa autolimpiable? Non. A efectos de desempate, 5-0. Finalizada a apertura pública de ofertas. Pasamos a Ya. Bo día, sendo as 12 horas, constitúese mesa de contratación para o servizo de redacción de proxecto básico e de execución, dirección de obra e dirección de execución de obra para a construción dun centro de atención ás persoas maiores no Concello de Cervantes. Expediente número 2025-02000038. Expediente que se divide en dous lotes, lote 1, redacción de proxecto básico e de execución e dirección de obra, lote 2, dirección de execución de obra. Procedeuse previamente á apertura da documentación administrativa de cumprimento de requisitos previos, sendo as empresas licitadoras que se presentaron correcta. Estas empresas son Avante Arquitectura SLP para o lote 1 e Ángel Rodríguez Iglesias para o lote 2. Procede á apertura dos criterios baseados en xuizo de valor para o lote 1 e do sobre baseado en dos criterios automáticos para o lote 2. Lote 1, Avante Arquitectura SLP. Memoria consta de 20 páginas y los planos firmados. 12 páginas. Lote 2, criterios automáticos. Ángel Rodríguez Iglesias. Comprométese a realización do obxecto do lote 2 do contrato de referencia pola cantidade de 24.000 euros, aos que haberá que engadir 5.040 euros en concepto de IVE, o que ascende a un total de 24.040 euros. Comprométese a entregar o modelo BIM do Centro de Atención ás Persoas Maiores de Cervantes. Este modelo terá que realizarse a partir do proxecto básico e de execución resultante de execución do lote 1 deste contrato e incluirá toda aquela documentación que se vaia xerando ao longo da execución das obras. O nivel de definición mínima do modelo BIM será LOD 300, que terá que incluir como mínimo arquitectura, estructura e instalacións. A entrega do modelo completo do edificio será o arquivo IFC4 e a maiores entregarase unha copia do libro de planos incluindo as plantas alzados, seccións e todas as instalacións. Si. A efectos de desempate, 1-0. Finalizada a apertura pública de ofertas. Pois pasamos a deliberar.